Comezamos a portería. Comezamos o último programa desta tempada. Damos a benvida, Iago. Hola, boas. Enhoraboa por o ascenso do Depor. Grazas. Erika. Erika, ten dicho que dicir eu enhoraboa a ti por o ascenso do Depor. Chema. Aquí estamos. Tamén teño que dicir enhoraboa. A mí mesmo. Vos dous, non? E a todos os que estades aquí. E Caíña. Boas tardes a todos. Bueno, pois vamos empezar falando, Erika, empezas tú hoxe, tócache empezar falando do Atlético, da tempada que fixo. E... Bueno, pois, a ver, a tempada é a típica tempada que non está nin ben nin mal. Pudo ser moi boa e ao final pois non foi nada. Entonces, bueno, eu penso que para a plantilla que había e máis para o nivel de xogadores que hai, pois a verdade é que foi unha tempada que se foi desinflando. Non contaba ganar a Champions, a ilusión sempre a tes, pero bueno, moi difícil, compites con uns clubes que teñen un nivel económico moi elevado e que son unhas competicións, bueno, pois eu creo que a Premier ahora mismo está por riba de casi todas as ligas europeas pero a pesar de todo eso, a Copa non se podía haber escapado, tiñamos que levar un título para casa. Eu creo que doeu especialmente non só por eso, sino por a despedida de Griezmann, que ao final un xogador que eu penso que tiña que haber tido moitísimo máis recoñecemento, que no seu momento escapouse o Balón de Ouro por circunstancias, que non foi que xusto marchou para o Barça o seu erro a temporada que se ganou a Liga, e que ao final pues, se foi sin ningún título así pues, relevante dos que debería haber levado. E, bueno, pois veremos a ver que pasa de cara á temporada do ano que ven, que agora está o mercado aí en ebullición. Non sei se alguén será capaz de gastar tantos cartos como parece que vai gastar o Barcelona, porque está aí... eu xa yo teño dito aos compañeiros do Barcelona que, bueno, que non intenten levar a xogadores do Atlético de Madrid que sempre lles acaban salindo mal, pero aí están empeñados con Julián Álvarez e bueno, xa veremos a ver que pasa de aquí á próxima temporada, pero vamos, parece que o Cholo vai a seguir. Eu, para min, sendo cholista de sempre, gustándome moitísimo, creo que é un erro, creo que estamos nun momento que hai que cambiar de ciclo. Eu creo que todo ten o seu ciclo e todo o mundo ten que dar un paso máis adiante e o Atleti ten que dar un paso máis adiante. Non creo que sea só o fichaxe, sino en estrategia tamén. Bueno, non sei que máis queredes comentar. Eu coincido con Erika en que a cuestión dos ciclos. Eu penso que o Cholo fixe un bo papel, pero non acabou nunca a xogada, non? Entonces, de algún xeito, eu creo que cando hai un replantexamento e hai unhas expectativas que se teñen que crear, claramente polo Atlético de Madrid, que é un equipo dos vós, pois eu creo que aí merecería a pena pensar en outra persoa que dirixira todo eso, darlle o seu protagonismo que corresponda, e desde logo, pois bueno, pois este ano, sin ser unha mala tempada, non acadou ningún título. Eu creo que o que tamén coincido con ela no aspecto de que a Copa debía de tela ganado, non? Pero bueno, son cosas que suceden e a ver que pasa. Eu creo que estou de acordo un pouco cos dous. Para min foi unha temporada moi decepcionante con respecto ao Atlético de Madrid, porque para min tiña unha das mellores plantillas, ou se non quizáis a mellor plantilla da Liga. A nivel plantilla, Erika, non digo a nivel de 11 titular. Para min foi moi decepcionante. Unha vez máis o Cholo en primeira persona decepcionoume, porque hubo partidos que cando se xogaron as castañas realmente, pois botou o equipo para atrás, como sempre fai, así o resultado non chegaron, claro. Con respecto á final da Copa, coincido con Chema, tiña que haber ganado a Copa. Non se ganou, a Champions tamén chegaron as semifinales. Con respecto ao que dicías tú, que da Premier é a mellor liga, non estou de acordo, porque mira que ganou a Champions ao final. Sí, bueno, non ten nada que ver que despunte un tal, pero a competitividade eu creo que é moito máis grande en Inglaterra que o que pode ser en Francia. É dicir, creo que ahora mismo o PSG está por encima de casi todos os equipos franceses, sin embargo na Premier pues, está todo moito máis... Sí, na Premier é o que temos falado máis veces, son equipos máis físicos. De feito, non ten nada que ver, porque acaba de ganar ao Aston Villa a UEFA tamén. E vemos que, o que di Erika, o nivel, a ver, hai diferencias.
non podes competir na Liga Española, compites... Ahora mesmo que compiten do terceiro para baixo, porque os dous primeiros non compiten contra nadie. Eso pasa en Alemania, pasa en Francia... No único que te podes competir que diela é na Sí, que está máis Premier, igualada. que está máis igualada. Mira, hasta ahora estaba Manchester Arsenal que non sabían quen iban a ganar. Nos do cuarto ao sexto tamén estaban aí apretados a ver que pasaba. Aquí, vale, sí, é decepcionante, a verdad, para os atléticos, mas po demais, porque eu coincido con Adrián que sí que ten unha gran plantilla o Atlético de Madrid, quizás das mellores, porque tú ves o equipo titular máis o equipo suplente, e moitos equipos da Liga querían ter o equipo suplente que ten o Atlético de Madrid. Pois sí. A ver, Eu firmo, ahora como recén ascendido, que me deixarades uns cuantos para... No, a ver, está claro que sí que ten unha boa plantilla e tal, pero bueno, que é a mellor plantilla, para min, a plantilla do Barça non ten nada que ver coa plantilla de calquer outro equipo neste momento. Nin como plantilla, nin como rendimiento. E ademais é unha plantilla moi nova, e que está dando moi bo rendimiento para os novos que son. Entonces, para min, a do Barça, sin ninguna duda, é a mellor plantilla bueno, por algo son campeóns de Liga tamén, pero vamos. Quizás sea a plantilla que máis rendimiento se lle sacou. Pero non... De mellor plantilla, por nome e por todo, pois mira, Sorloth, para non ser un dianteiro titular, creo que acabou quinto, sexto máximo goleador da Liga. Que iso di moito. No, sí, aparte, como dice Erika do Barça, é corta, para min é corta a plantilla. Claro que é unha boa plantilla, pero para min é máis completa do Atlético de Madrid. Bueno. Porque xa viches cando se empezou a lesionar Rafinha, lesionouse Lamín, aí foi cando pegou o bache o Barça. O Barça, xa. Ganou a Liga, estou de acordo, ganou a Liga, porque tampouco tuvo rival este ano. Pero para min o Atlético era máis completa que o do Barça. Bueno, eu creo que, por exemplo, no medio do campo siga a coxear moito, na defensa tamén, este ano salvounos as castañas Pubil, pero non temos unha defensa que sempre era o buque insignia do Atlético de Madrid, non hai unha defensa en sí como debería de ser. Por nombres xa ves, porque sí, Lenormand titular da selección española, que ao final xa viches que este ano non acheirou no Atlético e non vai ao Mundial, pero sempre foi titular na selección española. Lenglet estuvo no Barcelona. Pero non sí, coa pero, pero era do Barcelona. Aí sí que non se lle pode sacar o Cholo que este xogando en posicións extrañas, nin que fagan, porque aí a defensa está xogando no seu posto. O único que cambiou foi a Pubil e rendiu, ademais. Sí, e, sin embargo, Lenormand e Lenglet non se lles viu. Pero o planteamento, eu creo que ten unha culpa grande o Cholo. O Cholo falabas antes aquí, xogaba moi atrás. Nunca se viu un equipo decidido a competir, tendo unha como decía aquí Adrián, tendo unha moi boa plantilla. E metías atrás, depois se salía, tal. Entón, así non se pode xogar. Eu creo que hai que ser máis ambiciosos. E ten plantilla para facer outro planteamento desde o meu punto de vista. Estou de acordo con eso, é dicir, é máis. Eu penso que o planteamento que el ten é daquele Atlético de Madrid que era unha defensa férrea que non había maneira de traspasar de ninguna das maneiras, pero esa defensa hoxe non hai, e daquelas pois era un estilo catenaccio italiano que de aí non se pasaba e despois a partir de aí xogar o contragolpe. E xustamente agora ten xogadores que poden chegar arriba, que teñen que é para xogar no campo e sin embargo non ten unha defensa, pero el non cambiou o seu sistema de xogo. Para mí está aí o problema. Non me acorda o partido de volta da semifinal de Copa co Barcelona. Sí. Que pouco máis, e traía un 4-0, un 4-0, 4-1. Sí. E pouco máis queda eliminado. Sí. Antes da eliminatoria, el dixo, non as teño comigo e deberíamos haber marcado un gol máis. Un gol máis, que íbamos a acordar dese día. O sea, cando dixe eso, di moito de ti, vamos. Despois indo a xogar a casa, ademais. Claro. O sea, sí. Eu creo que coincido con ele, que é un tempo, gracias por todo, benvido ao siguiente. Sí. Bueno, penso eu. De momento parece que non vai haber moitos cambios, por lo menos de adestrador, a ver o que pasa para a tempada que ven. Ahora vamos falar un pouco do Real Madrid, que por segundo ano queda en blanco. Nunca mellor dito. Que tendes que decir do Real Madrid? Este ano hai pouco que dicir, o que podo dicir é que ahora son as eleccións, entonces invito a xente a que vote o novo presidente, porque, por exemplo, eu non son un partidario de que siga Florentino Pérez, porque para min xa é un presidente que está pasado de moda. Vale, ten que dar un paso ao lado. Pois eu discrepo, é dicir, eu entendendo o que dis ti, que había que facer unha renovación total, porque o que pasou no Madrid é un planteamento absolutamente errado desde fai moito tempo, non? E non hai rapaces, non van
non hai españois que Non hai xoguen canteira. aí, non hai canteira, de feito non vai ninguén ali. Que ocorre? Ocorre tamén que pasa? Que Florentino, eu creo que tamén unha persoa que xa está un pouco desfasada, pois o que fai é poñer un tupé por enriba do que está sucedendo e convoca unhas eleccións para desviar a atención, cando o problema que ten un problema de plantexamento clarísimo de un proxecto político, un proxecto, bueno, político tamén. Sí, sí, máis ben, Sí. eu creo que ese é o problema, que é un Proxecto planteamento sí, máis político que deportivo. Porque no palco faise moita política, Por eso, precisamente, e negocios. Quero dicir que eu creo... Está na mesma razón, que ten que dar un paso Sí. ao lado. Sí, pero eu digo que creo que non vai a suceder. Eu creo que está ben atornillado e que vai a salir No, Florentino. está claro que vai arrasar outra vez. Claro, pois Pero- é o que quero dicir. É un erro, desde o meu punto, eu coincido contigo. Por eso. Pero bueno, eu creo que o rollo vai por outro lado. Hai que facer unha planificación seria, hai que falar claramente de que proxecto queremos, hai que quitar divismos de algúns xogadores que están aí, que está ocurrindo no vestuario, que liderazgo hai aí por parte da equipa técnica, que pasa con Vinicius, que pasa con Mbappé, sobre todo con Vinicius, eu creo que é un erro, un gran xogador, pero de algún xeito, é dicir, non podéis ir a todos os campos e que todo o público se lle vote en contra, porque é un provocador. E eu creo que unha entidade como o Madrid ten que superar esas cousas, e un golpe de efecto hai que facelo. E se hai que separalo e dicir, lo vendemos, e efectivamente, e a lembrarvos, é dicir, toda a polémica que tuvo o fichaxe de Mbappé, antes que decían todo o madridismo, isto non pode ser, cando non veo, non? Que dixo que estuvo unha... E agora dixeron que era o mellor do mundo e agora resulta que é un cancro, ao parecer, dito por eles, non? Dito por eles, que non é un compañeiro, que pasa dese, que se marcha, que cando ten que estar co equipo, pois está de paseo por aí, non? Entón, eu creo que con independencia de que este un mal momento, pois é o Madrid. E evidentemente isto vai a tornar a situación e vai a modificar, porque creo que habrá xente sensata que vaya en esa dirección. Pero bueno, en este momento hai que falar de un fracaso estes 2 anos, pero con todo paliativo. Eu creo que este ano pasaron varios acontecimientos que o Real Madrid poño na persona de Florentino Pérez que non actuou ben, vale. Partimos da base xa do Balón de Oro, cando toda a movida que hubo con Vinicius, que ao enterarse o Real Madrid que non era para Vinicius o Balón de Oro, montaron un Cristo ali, sendo Real Madrid, que eso é impensable. Sí, sí. Porque vamos ca bandeira de señorío, de equipo señorío, de educación, futbolera, todo o que queiras saber, pero é increíble como actuaron así, e daronlle a razón ao Vinicius. Despois, o detonante foi o día do Barcelona-Real Madrid, o Real Madrid-Barcelona, cando Vinicius lle puxo entre a espalla e a parede o Xabi Alonso, acordadevos? Sí. Ese día Florentino ten que dicir, mira, o que manda aquí é o entrenador. Tú non podes actuar como actuaches, entendes? E ese momento tamén volveu a apoiar aos Vinicius, entonces aí xa perdeu toda a credibilidade. Vale, entonces hai varias circunstancias que se deron durante o ano que o Florentino non actuou. Unha delas que acabas de decir, eu creo, xa o dixen aquí tamén, é dicir, a destitución de Xabi Alonso foi un erro enorme, manifesto, non? E poñe unha persona que parece ser que era un topo de Florentino no vestuario, unha persona que non tiña ninguna personalidade e así lució, pero que non fixo absolutamente nada, non? É que mira, É que as últimas hasta declaracións, a ver, eu creo que a Florentino se lle foi moito, se lle foi. O sea, partindo do que decía Adrián do Balón de Ouro, bueno, seguindo de non darlle peso ao entrenador, se ti non lle das peso ao entrenador que acaba de chegar, porque acababa de chegar, entonces estás vendendo o teu propio proxecto, o sea, estás pasando dele totalmente. E ademais de todo eso, pois é que se toleraron certas cousas que non se poden tolerar, é dicir, incluso chamou moita atención nas últimas declaracións que fixo botándolle a culpa a alguén que supuestamente que infiltrara os problemas internos, os altercados, digamos, no vestuario, fora alguén que como se vai ir do Madrid. Claro, eu pensei en Carvajal, non sei se alguén pensou en outra persona. O sea, a unha persona, unha figura, que non, a min pode non gustarme especificamente, pero é unha figura para o club insigne, un buque insignia que levou o equipo, un dos poucos españois, que era o capitán do equipo, e botándolle, digamos, a merda, a un que se vai a ir, que foi sempre pois o que tirou do equipo. Entonces, paréceme que Florentino está nun punto no que xa non está, e está sempre, últimamente, eu creo que prima moitísimo máis o que decía Chema, os negocios, xa no palco, ou sexa comprar por vender camisetas, as polémicas, os árbitros,
porque el fomenta o tema dos árbitros, é dicir, todos estamos falando do tema dos árbitros como do Madrid, pero el fomenta, cada vez que sale, pois encirra máis nese tema. Entonces eu creo que está desprestixiando o club directamente. Non sei como perciben os propios seareiros do Madrid, que sempre son defensas aférrimos de todo o que pasa no madridismo, pero bueno, eu creo que aquí isto non ten moito máis para onde ir, moita máis defensa non ten. E depois está, por último, está o anuncio de o posible entrenador, Mourinho. Pois eu creo que se está cerrado, non? Bueno, non é oficial ainda. Non é oficial, Non é pero falábase eu de que estaba cerrado. creo que tamén había que facer unha reflexión ao respecto se é bo ou malo, ou outro plantexamento, porque parece ser que queren unha persona de maudura, non? Que pode ser. Eu creo que había que facer outro plantexamento, pero quen son eu para opinar ao Eu respecto? creo que é botar gasolina xa un incendio. Tamén hai unha figura moi importante, perdón que No, corte, para nada. unha figura moi importante que non ten valor nin peso ningún no Madrid. Levar un brazalete de capitán implica un poder, eu creo, entre comillas, sobre os demais, porque vou ahora recordar cando Carlos Puyol Home, era capitán do Barça. Era un gran señor. E que facía? Por exemplo, moneaba, ainda me acordo unha vez que empezaron a monear Alves e Rafinha nun gol aí, sí, chegou, colleunos, veña, sin protestar, fora. está Sí, claro. sí, sí. Cando era, creo que Neymar tamén fora, se puñase así na grada, Sí, sí. colleuno pola solar, veña, Lémbrome fora. Eu recordo de Piqué que tiraran un mechero e empezou Sí, co árbitro e outro colleu e tirou en plan, unha vamos a figura xogar. dun capitán, Sí. o sea, de alguén que impoña no vestuario e diga, aquí se non hai a autoridade, a primeira autoridade son Está eu, claro. despois é o entrenador. A desaparición de Modric, que era un pouco o que facía de, bueno, cálmate, Moderador. venga tal, Sí. e víase que no campo chamaba a atención a Vinicius, oye, corre, ponte las pilas, que aquí hai que tal. Sí, posiblemente Era un falte. pouquiño a única figura que quedaba con un pouco Porque, de claro, autoridade danlle poder moral. a Mbappé e a Vinicius e van facer o que queiran. Non hai nadie que lle vaya a toser nin que lle diga, oye, neno, pasa pa aquí e as cousas non se fan así. Fanse así, se non che gusta, Pero fora. e pois hai o plantexamento definitorio de cal é, digamos, a estrutura e o proxecto que ten o Real Madrid. É dicir, non hai ninguén na selección española. E isto non é produto dunha filosofía determinada deportiva que leva aquí. Pase isto, se tú non traballas a canteira, se non tens xente daqui, pois non poden ir. E iso eu creo que debe de facerse mirar o Real Madrid porque non é calquer cousa, non? E volvendo un pouco ao tema de Florentino, non sei se vos acordades como salían todos os antigos capitais de aquí do Real Madrid. Casillas saliu mal, Sergio Ramos saliu mal, ora o Carvajal saliu, para min saliu mal tamén. Sí. Entonces algo pasa aí, o que estaba falando tú, Érica. Florentino este ano ocecouse en moitísimas cousas. O tema dos árbitros de Nereira, o tema da Superliga, o tema, é que moitos temas ocecouse. Eu penso que deixou nun segundo plano o tema do equipo. Posiblemente, sí. Entonces, por iso digo que eu quero que dé un paso ao lado, que non vai pasar, o que dicíamos antes, vai arrasar outra vez nas Sí, eleccións. sí, sí. Pero o Madrid, eu penso que o ciclo de Florentino está acabado. Está acabado. Hai unha cousa que el puña, sobre todo para as votacións, que non pode entrar calqueira, porque hai como un depósito de 200 millóns de euros. Obviamente, Un aval, sí. un aval. E eso, supuestamente, iba a cambiar el. Por que non o cambia? Porque así limita máis Claro. os rivais. Non todo o mundo se pode presentar porque Hombre, nadie dá claro, proposto un aval de 200 millóns de No, euros. as eleccións está feitas Entonces, a medida obviamente, a medida pois, del. vamos a ver, Sí, é sí. moi complicado. Podía haber a outra persona como foi Boluda ou alguén potente, pero ao final o peso todo que non vai ter. Xa, está claro, Xa está está claro. feito para que el volva a sair Sí. elexido. Penso eu, vaya, é unha Sí, eu tamén, eu unha humilde coincido opinión. contigo. Pois eu creo que agora vamos a pasar a falar da boa nova po fútbol galego, non? Que é o ascenso do Fútbol Deportivo. galego e o fútbol do Estado. E o Ojo, cuidadito. que Un dos grandes, non? andamos- Un hombre, dos claro. 8 volve a primeira división, que é o Exactamente, Deportivo. Exactamente. Bueno, pois eu, como podedes imaginar, e como ti sabes, e ti estiveches ali, así que tes máis datos que os que vou ter eu, pois unha grande satisfacción e emoción. Eu lembreime, é dicir, que o asfalto saltouse o campo, eu saltei cando quedou campeón de Liga en primeira división, non? Ali tamén, ca miña filla, e lembrome perfectamente dese tema. E non celebramos grandes cousas dende aquela. Agora non é un tema menor, non? O que ocorre é que, en este momento, pois, o Deportivo, a entidade, Escoté, ten que mirar, darse conta o que é a Coruña con respecto ao atractivo que ten para a veciñanza, o Dépor, porque estuvo aí sempre, estuvemos no barro, metidos aí na poza, e
estuvo toda a cidade exactamente igual que estuvo agora. É dicir, que hubo partidos en Primeira Federación que había pois 20.000 persoas, e iso non o ten calquer equipo. E iso eu creo que é merecente de que fan unha reestructuración, que tampouco hai que poñerse tolos, acaba de ascenderse, pero hai que facer, digamos, unha combinación de unha estrutura pensando na canteira, que eu entendo, pero non hai que ser tampouco excesivamente, digamos, arriscado no momento de facer solo pensando na canteira, é dicir, aparece o Songoa, este chaval que estás aí, e algúns máis, pero eu creo que ten que reforzarse potentemente para estar á altura das circunstancias, e os objetivos, eu creo que no primeiro ano, pois é manterse na categoría, consolidarse e non crear ningunhas ilusións utópicas que en este momento non son reales. Home, eu obviamente estou igual de contento ou máis ainda, saquei un peso de encima, pero sí que disto hoxe estuve escoitando a rolda de prensa que diu o vicepresidente do Dépor, e dixo que as cousas, que estuvo con Juanma Castaño, nun medio, e falaba de que as cousas van ir despaciño. Sabemos o que é, e supuestamente el dixo que o club estaba saneado fai 2 anos, estaba saneado, entonces que iban a facer as cousas pouco a pouco. Tiñan xogadores con contratos largos, xogadores da canteira que valen, que van a quedar, e o bo tamén desto que ascendimos á primeira división é que o Fabril ascendeu á primeira ref. O sea, son xogadores que vamos ter na canteira que van a estar medrando e que podemos, algún día esperemos, volver tirar deles, como pois o equipo veciño Celta está facendo moi ben, gracias tamén a que ten o equipo na primeira ref, están sacando moitos xogadores, e o Gallanos fagamos o mesmo. Eso sí, pés na terra, salvarnos, sempre que quedemos por riba do Celta. A ver, Lorena, que foi a notaria que estuvo ali no campo, a ver que impresión nos vas a dar do que viviches. Eu que vos vou decir, non? Como sempre a afición do Dépor pois non defraudou. Evidentemente foi un partido no que o menos que importaba era o resultado e era o fútbol. De non agresión. Exacto. E aparte tamén as Palmas se xogaba aí os play-offs. Entonces, bueno, eu creo que a celebración, a pesar de que se queixen de como quedou o campo, foi totalmente pacífica. A xente, pois, levábamos 8 anos esperando que chegara ese momento e, por suposto, cando pitou o árbitro, pois, se desatou, non? Sí. Eu creo que a permanencia, por suposto, é o obxectivo, e como ben di el, pois, home, se lle podemos ganar ao Celta e quedar por encima, pois moito mellor, claro. Nada, eu creo que, bueno, primeiro dar a enhorabuena tanto a Chema como a Iago. E a Lorena. E a Lorena, e a ti, Lorena, perdón. Nada, estou de acordo con Iago que eu penso que hai que apostar pola canteira, sí ou sí, porque para min ten unhas mellores canteiras, xunto co Celta, o que pasa é que a diferencia co Celta, o Celta ponos, o Deportivo non. Ahora mesmo ten un señor entrenador que é Manuel Pablo, que foi un gran xogador e aparte está demostrando que é un gran entrenador. Entonces, tamén fai uns anos ganaron a final de juveniles, non? Da Copa do Rei. Entonces ten unha canteira boa. Significa que ten unha canteira boa. Entonces eu penso... Está nas semifinales, chegaron. Semifinales. Sí. Eu penso que hai mimbres, entonces, o que dicías tú, Chema, combinar un poquinho, fichajes de feito, conocidos decir, con algún da canteira. Perdón que che corte, acabades de ficharnos a un central de 14 anos ao Madrid, que pinta moi ben, que vai ir, ten 14 e vai ca sub-16, convocado agora. Acaba de fichar, hoxe creo que o leí. O Madrid? Sí. Pobre rapaz, está sentenciado, porque do Madrid, claro, da canteira do Madrid non sale ninguén, o sea, mira se salía do Dépor, porque da canteira do Madrid non sale hai ninguén. cousas que xa se ven e que outros equipos están vendo tamén na canteira do Dépor, quero dicir que non só é que digamos vos sois do Dépor e tirades, non. Ves que outros equipos fixanse xa nesa canteira. Entonces, algo quere dicir que empezamos a facer as cousas ben, que anteriormente non nos facíamos, porque era fichábamos, sí, moi ben, estábamos aí, e así chegou o momento que nos chegamos a arruinar. Entonces, ahora, creo que as cousas estánse facendo moi ben, e pouco a pouco ir tirando dese... O Galla salgan viles hongos a diario. Eu creo que o que se fixo é moi importante, que ainda non somos quen de valorar os deportivistas o que se fixo, porque estuvemos en unha situación moi complicada, pero moi complicada, fichando, de xente que deu moito polo Deportivo, pero non estaba a altura das circunstancias, non? E estivemos aí metidos, é dicir, sin saída. Por tanto, é dicir, tanto a directiva como a propia plantilla ten que saber o apoio incondicional que ten de
toda unha cidade, non? Que está aí. E eu creo que estemos a altura da circunstancia. E o que sexa, digamos, coa lexítima rivalidade que vamos a ter co Celta, eu creo que é bo. É bo para o fútbol galego, sin ninguna dúbida, e a todos os niveis. E, polo tanto, tamén o Celta, eu creo que debe estar tamén bastante contento de que suceda o que acaba de acontecer, con independencia de que haxa algunha xente ou tal, pois que non se alegre e que son cousas que suceden por un lado ou por outro. Pero, bueno, eu creo que é bo, en definitiva, para o fútbol galego e estaremos dentro dos anos, se estamos aquí, pois falando de gestas máis importantes, porque o Deportivo... Eu quero, iba a decir que eu quero lle dar a enhoraboa non só aos que estades aquí, porque estes días estiven vendo moito en redes sociais, pois a xente que levo moitos anos vendo que van a Coruña, que se desplazan daqui a Coruña moitísimas veces, que se desplazan cerca, e poucas aficións hai, pois eso, que en Primeira Federación pois se estén desplazando para ir, para estar, para moverse, e que estén apoiando, e as imaxes de Coruña onte eran absolutamente espectaculares, non só no campo, sino nas rúas eran o paseo de E agora vou dicir unha cousa, todo empezou aquí, e máis, en Espiñedo. Sí, cando o Deportivo gana. Desde que viñeron aquí estaban mal, chegaron aquí, ganaron 1-2 e empezaron a subir, foi todo para arriba. Que pensará Lucas Pérez desta Iba a decir, todo empezou aquí. Seguramente estará contento. Contento, Lucas Pérez, contento. É máis, eu era dos que decía, Lucas Pérez vai facer todo o posible para ganarlle ao Racing de Santander, para facerlle un ben e que o Deportivo pudera tal, pero non foi así. O Racing é un digno campeón e hai que sacar o sombreiro e tal. Pois con esta boa nova creo que imos deixar xa esta parte do programa. Sí, porque senón nos embalamos. E eso, e para o ano pois xa faremos todos en primeira.